O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés, chámanos o 986 744 428. Ese moble, o que levabas tempo soñando. Esa mesa que sempre pensaches que che gustaría ter. Aquela lámpada na que te fixabas cada vez que nos visitabas. Vilanova Peña. Seleccionou na súa tenda de Ribadumia mobles e complementos das primeiras marcas con descontos do 30, o 40 e o 50%. Aproveita esta oportunidade, limitada ás unidades en produtos de exposición. Vilanova Peña, en Ribadumia dende 1969, creando fogar. Ora, moi boas, como cada xoves damoslle a benvida a unha nova edición de Informar. No programa de hoxe estaremos en Noia para ver como se está a desenvolver a reapertura da campaña despois de máis dun mes en actividade. Falaremoslle tamén da polémica decisión de Bruxelas de implantar a política de descartes cero a partir do ano que ven, xa que está a xerar diversidade de opinións entre o sector. E aproveitaremos tamén para darlle la noraboa ao náutico de Cabo de Cruz porque vende a cadar outra certificación de calidade. Todos estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Boas cotizacións, aínda que escasas capturas na volta ao traballo dos mariscadores de Noia, que esta semana reabrían a campaña tras un mes en actividade. Diversidade de opinións ante a decisión da Comisión Europea de implantar a política de descartes cero a partir do próximo ano. Entre o sector do cerco xorden voces que consideran que pode ser positiva para a recuperación dos caladoiros. Unha delegación de deputados do Parlamento Europeo visitou esta semana Galicia para elaborar un informe sobre o estado das rías en materia de saneamento. Modestas capturas, pero moi boa cotización na reapertura de campaña en Noia. De aí que os mariscadores agardan que se manteñan os prezos nestes niveis de cara a finais de marzo, cando está previsto o peche definitivo da actividade. Tras un mes en actividade, o porto de Testal volve a coller dende o luns o frenético ir e vir dos mariscadores. As expectativas nesta reapertura de campaña non eran moi boas e agardábase unha situación semellante a de hai un mes, cando a directiva acordou parar co fin de conseguir unha suba nos prezos. Bastante ben, esperábase que aparecera moita máis marisco morto, pero o sea, non apareceu moito, e depois das riadas que hubo, pois bastante ben. Penso que había moito morto, pero ainda menos mal. A verdade é que non contábamos xa con coller moito, o sea que, dentro do que cabe, podía ser peor. Eu xe ben, como cando cerrou, máis ou menos. Nesta volta ao traballo, os produtores amosáronse moderadamente optimistas ante a presenza de marisco nas concesións, aínda que pouco de bo tamaño. Bueno, menos mal. Eu traio cupo, contenta. Bueno, para ser o primeiro día temos que mirar mañá a ver o que hai mañán. Hoxe ainda bueno, hoxe ainda pescamos moi ben. E de tamaño ben? Mais é bo, o berberecho, hai de todo, algo de todo. Están entrando as primeiras unidades aínda, pero bueno, parece que traen algo. Bueno, hoxe para ser o primeiro día non foi nada mal, pero as perspectivas non son tan boas. Vese moi pouco, moito morto. Pero bueno, de tamaño, bastante ben. Grande, pero 2 kilos, 3 kilos, podes coller. E despois, máis ben, cuarta. O tamaño, aguántase, a babosa aguántase bastante ben, pero o berberecho moi pequeno. Parece que ya traen, o que pasa é que é bastante pequeno, pero o berberecho bastante pequeno, pero ainda traen. O mal é o tamaño. Se for no a ver, a mesmo que había cando cerrou, máis ou menos igual. De cantidade ben, pero pequeno. Bueno, é pequeno, pero a ver si é de venta. Non é moi grande, pero bastante ben,
Hoxe bastante ben, a partir da hora veremos. Pola contra, noutras zonas de traballo a pé apenas había bivalvo e as traballadoras detectaron unha gran presenza de marisco morto. Mal, primeiro día mal xa. Pouca cousa. A terra non temos nada. Non temos nada, todo fora na agua lá fora. A terra non temos, que non quedou nada. Todo cunche, todo, na terra non hai nada. Xa se ve o que hai, non é outra cousa. Se lle vamos a facer nada, ata se quera valer a ben, que é o que non facía falta, pero se non vale ben, temos que ter paciencia. Que vamos a facer? No, é que non hai nada, Sala algunha mesa, pero berberecho nada. Nada, de cuarta. De momento de cuarta, agora algún de primeira tomada, a ver, máis de segunda. Pouco é cativo. A pesar da escaseza de marisco, as cotizacións están a ser moi boas, achegándose mesmo os valores acadados no Nadal, co que se conseguiu o obxectivo de recuperar os prezos. Bueno, os precios están indo ben, a ver se non baixan, se manteñen, e as capturas, bueno, hai pouco, pero como hai bons precios, pois faise un bo xornal, non? É o que esperábamos uns bons precios despois da parada que fixemos, xa que despois das festas navideñas, pois sempre dá un beixón, e así non o aconsellan os compradores, que son os que invirten os cartos, e, bueno, agora vale bastante ben, e ainda están collendo algo, sobre todo as mulleres da pé, os primeiros días están collendo algún berberecho de terceira e cuarta, e os mariñeiros tamén igual collen 5 kilos de ameixa e 5 kilos de berberecho, e como vale ben, están facendo un xornal bo, e ora a traballar hasta a finales de marzo. Tamén foi bo non andar ese mes, unha semana, o mes de xaneiro, andar nos bancos marisqueiros, porque hubo terriadas, e todos sabemos os mariñeiros que, como moveranos a cría toda, que hai moitísima cría, para a vindeira campaña, pois iría todo corriente abaixo. Por iso, pois, bueno, foi un acerto tamén cerrar, para que non houbera tanta mortandade, porque esperábamos máis mortandade, aproximadamente un 30%, así, non? Despois había a bióloga, cando fago o estudio todo, había o porcentaje máis exacto, pero, bueno, foi un acerto tamén estar parados cando hubo esas riadas, e agora os precios son bons, e, bueno, pois saleu todo máis ou menos ben, non? É cedo aínda para augurar unha boa continuidade, aínda que os profesionais confían en que se manteñan os prezos ata finais de marzo, cando finalizará a campaña ata a súa reapertura en outubro. Si, hasta finales de marzo, se tivemos unha reunión ao Cabildo, e, bueno, xa paramos un mes e unha semana, e agora os precios van acompañando, hai moita hipoteca, hai moita crisis, a xente ten gana de ir a traballar, e, bueno, pois, hasta finales de marzo vai ser. Precisamente as expectativas de cara ao vindeiro exercicio son moi optimistas, xa que se constatou unha gran presenza de cría nas concesións. As perspectivas son boas, non? Para a vindeira campaña son boas, despois temos que facer arados, limpiezas de depredadores e algas, unha vigilancia estrita no verán, pero, bueno, as perspectivas son boas porque hai moita cría, non? Hai moita cría de berberecho, sobre todo tamén de ameixa fina, e babosa, pero máis de berberecho, e a ver se en outubro, cando ábranos, se o tempo axuda, que non veñan máis riadas, pois pensamos que ha de haber unha boa campaña. A decisión da Comisión Europea de eliminar os descartes a partir do próximo ano está a xerar división de opinións entre os distintos sectores da flota galega, mentres a Administración e algúns segmentos como o arrastre xa amosaron a súa total oposición á medida, desde o cerco xurden outras voces que consideran que podería ser mesmo positiva para conseguir a recuperación dos caladoiros. Malia a preocupación xerada entre a flota galega pola eliminación dos descartes aprobada pola Unión Europea, non todos son voces críticas. O patrón maior de Portosín considera que os descartes están a ocasionar graves prexuizos a moitas pesqueirías, polo que o feito de que comecen a contabilizar pode ser mesmo positivo. Segundo Carreño, o sector do cerco é o menor afectado polos descartes, posto que as artes que utilizan permiten devolver ao mar entre o 90 e o 95% das capturas accesorias vivas. No tema do cerco, casi nunca temos descartes, a non ser que sea unha especie que este en veda, non? Estamos falando de cando se agota o taca do xurelo ou o taca da xarda. O cerco pode permitirse o lujo, falando así, de que se é unha especie que non é apta para o consumo ou non está en veda e non se pode coller, se ven nas redes pode salir o 90% ou 95% viva, cousa que outras artes non poden facer eso, non? Estamos falando do arrastre, neste caso que é o sector que máis produce descartes, en menor medida, pois, artes menores. Entonces, para o cerco, casi o tema dos descartes é
non é circunstancial, non? Pero, sin embargo, o que é positivo é que os descartes contabilicen, porque así o que é o futuro para o sector é o futuro dos nosos fillos, son peixes que se deixan de sacar, non? Neste sentido, se nós ve unha especie que está con unha cuota que é moi baixa ou que está esgotada a cuota, nós podemos permitirnos o lujo, falando así, de arriala de nova viva ao mar, non? Entonces, é unha solución para nós importantísima. Cousa que outras artes, todo o que veña na rede, pois ven morto ou casi morto, non? Por esta razón, considera que a medida contribuirá a garantir a supervivencia e a continuidade das pesqueirías, que agora están a resultar moi danadas pola acción de certos aparellos. Hai veces que flotas ou sectores pois eligen, veñen un lance de merluza, un exemplo, eligen a merluza máis grande e a pequena esgotan ou tiran na mar a paladas, non? Entonces, eso están perjudicando pois o futuro da pesquería a sí mismos, en este caso, non? A miña forma de ver é que o futuro e as pesquerías poderían respetarse moitísimo máis do que se están respetando. Sabemos os daños e os prejuicios que se fan no mar por parte de algunhas flotas, entonces, pois é unha solución para que isto non pase, non? Esta visión positiva contrasta coa postura rotunda da Administración. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, considera que de aplicarse a medida suporía un durísimo golpe para a flota galega, especialmente pro sector do arrastre. A maior parte deste segmento considera que a política de descartes cero é incompatible co actual sistema de totais admisibles de capturas, xa que a obrigatoriedade de descargar todas as capturas fará que se esgote moi rapidamente a cota. Precisamente as duras restriccións impostas polos TAC están a facer menos rendibles algunhas campañas como a costeira da Xarda, que arrancará o vindeiro 25 de febreiro. Estenderase ata o 10 de marzo e serán en total 10 días de traballo pros que a flota de baixura que faena no Cantábrico dispón dun cupo total de 19.000 kilos. Finalmente, Bruxelas estableceu un TAC xeral en lugar de cotas individuais por embarcación, tal e como reclamaba o sector do cerco. En principio estaría aberta hasta o 10 de marzo. Serían 5 días por semana, falando de 2 semanas, 10 días de traballo que teríamos, sempre e cuando que a cuota aguante. Hai unha esperanza moi grande nesta pesquería, é a primeira importante do ano, na que os armadores pois teñen depositado moitas ilusiones á pesquería, do que se ve perjudicado unha gran parte da flota que non pode desplazarse ou non ten os medios para poder desplazarse a esa pesquería, non? Entonces, o que se pedía desde esta cofradía, desde a Federación Galega, pois era que as cuotas foran individuales por barco. A Administración non fixo caso a estas demandas de parte do sector, entonces, pois, eu reivindico que a Administración tiña que poñer a solución para que esta gran parte de flota de Galicia sobre todo de Galicia, non, que non pode participar, que teña direito como os que se poden desplazar a pesquería, non? Claro, foi cuota xeral para todos os barcos, cando se gote o TAC quedarían unhas 400 toneladas para o resto do ano a raíz de 50 kilos ao día. A pesar do reducido das cotas, a flota galega ten grandes expectativas postas nesta campaña. Ao redor dunha dúcia de cerqueiros de Portosín participarán na campaña. Sumaránse os 3 barcos con base neste porto que actualmente traballan xa na zona, especies como a dourada ou o xurelo, á espera de que se abra a pesqueiría da Xarda. De Portosín, de 22, marcharán 12 barcos ou 13. Quedarán pois os barcos que, como dixen anteriormente, non se poden desplazar polo tamaño do barco, ou porque barcos que consideran que o seu barco non é óptimo pois, para participar nesa pesquería. Pois ali hai os 3 barcos que están traballando dentro de aguas interiores do País Vasco, que están pescando especies como dorada, erlas, xurel, non, por exemplo. Hai unha pequena, son 3 barcos só de Portosín que están participando ali á esperas de que se poda pescar a Xarda. Unha vez rematada esta campaña, virán por diante a da anchoa, a sardiña e o xurelo. Dende o sector do cerco agardan que este 2013 sexa alo menos tan bo como pasado ano, dentro das restriccións impostas por Europa. Despois, a continuación da Xarda, ven a temporada da anchoa, a campaña da anchoa,
e despois da anchoa, se todo vai ben, a sardiña, e da sardiña, pois o xurelo. Bueno, unhas temporadas como todos os anos, esperemos que o ano 2013 pois sea un ano polo menos tan bo como o ano 2012 dentro das restriccións que tuvemos, e simplemente, eso, esperanza sempre é o que temos no mar, sempre que non hai unha desgracia, que é o máis importante, e que o importante é ir ganando para comer e ir subsistindo e ir pagando a quen se lle debe e nada máis, non? O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés, chámanos o 986 744 428. Unha delegación de eurodeputados visitou esta semana Galicia para constatar o estado das rías galegas en materia de saneamento, a pesar de detectar algúns puntos críticos, como por exemplo as rías de Ferrol ou o Burgo na Coruña, ratificaron tamén o esforzo que está a facer a Administración para contrarrestar os efectos negativos. A delegación que inspeccionou as rías de Vigo, Ferrol e o Burgo estivo integrada por 3 eurodiputados de Francia, Austria e Letonia, acompañados de representantes españois da Eurocámara, pero sen dereito a voto. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, e o conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, mantiveron unha xuntanza coa delegación para transmitirlle os avances realizados no marco do Plan de Saneamento das Rías e plantexarlle as necesidades de futuro para cumprir cos requerimentos europeos. Acabamos de celebrar unha xuntanza coa Comisión de Peticións da Unión Europea, do Parlamento Europeo, que está hoxe e mañán en Galicia, realizando unha visita en función dunha serie de peticións. Está Mr. Bulán, que é o responsable da misión, a Conselleira do Mar e eu mesmo, e tivemos unha xuntanza na que analizamos as diferentes cuestións, explicamos aos responsables da Comisión de Peticións as diferentes circunstancias en relación cos avances no saneamento e na depuración, especialmente centrados na ría de Vigo, na ría de Ferrol e na ría do Burgo da Coruña, que serán as rías nas que estean mañán realizando as visitas en función das peticións recibidas no Parlamento Europeo. Tivemos ocasión de trasladarlles os avances que tivemos en materia de saneamento nos derradeiros anos. Tamén trasladámoslles as necesidades que temos cara ao futuro, os plans e as programacións que temos cara ao cumprimento das directivas comunitarias, e tamén deixamos o compromiso de remitirlles aquela documentación necesaria e xa dun contido máis técnico que permita que esta Comisión poida facer o seu traballo e presentar o ditame correspondiente ao redor do mes de maio. Malia que o dictame non se emitirá ata maio, os eurodeputados ratificaron a lexitimidade das denuncias dos grupos ecoloxistas ao constatar o mal estado de algunhas zonas críticas cos consecuentes prexuízos medioambientais e para o sector productivo. Sen embargo, destacaron tamén os esforzos das administracións para evitar os efectos nocivos, a pesar do retraso na aplicación das directrices europeas. O Club Náutico Cabo de Cruz está de noraboa. A bandeira azul con que xa conta esta entidade súmase agora a Q de calidade que lle ven de outorgar o Instituto de Calidade Turística a nivel nacional. O presidente de Portos de Galicia desprazouse ata Boiro para participar no acto do izado da bandeira. Tras acadar unha bandeira azul no ano da súa inauguración, o Náutico de Boiro Marina de Cabo de Cruz cumpre 2 anos acadando o máximo distintivo de calidade. O Instituto de Calidade Turística de España fixo entrega desta certificación ao alcalde de Boiro o pasado día 1 de febreiro en Madrid, situando o Porto Crucense na primeira liña da náutica internacional. Unha certificación importantísima e que nos pon no mapa nacional como un dos clubs náuticos de referencia de calidade e que nos servirá tamén para ter unha traslación internacional. Por lo tanto, estamos moi satisfeitos, moi agradecidos do traballo realizado por o Club Marina de Cabo de Cruz, por o Club Náutico Boiro, porque durante un ano somos capaces de conseguir unha bandeira azul para o náutico, unha Q de calidade, ser un dos referentes en estes momentos náuticos en Galicia. Decir que o Concello de Boiro está aportando por a calidade tanto
nas praias como nos náuticos, apoiando os clubs náuticos como fixemos o ano pasado, prestando o noso apoio para realizar unha actividade intensa durante aquela semana de agosto que foi a Semana Náutica de Boiro, onde tuvemos a oportunidade de recalar aquí a regata Rías Baixas Martín Codas, unha regata nacional máis importante de España nese ámbito. Tamén os cabaleiros das Cunchas fixemos competicións náuticas de natación, de vela, cursos, polo tanto unha actividade de promoción importante para nós e para Galicia. O camiño para acadar esta certificación non foi doado. Os esforzos do propio club uníronse aos doutras entidades e administracións que apostan pola calidade como principal reclamo para a atracción turística. A calidad non é fácil conseguila, é moi complexo, pero estamos contentos de conseguila gracias ao apoio que nos dou a ASNAUA, a Asociación de Náuticos de Galicia, o apoio que tomamos desde Portos de Galicia amparándonos para todo, a subvención que nos dou económica a Secretaría para o Turismo. Quero dicir que esta non é unha labor solo que sea dun club náutico que consiga o club da calidad, senón que engloba moitas máis entidades que con isto conseguimos ser un dos clubs de España que tenga club da calidad. O presidente de Portos destacou precisamente a garantía de calidade que ofrece o sistema portuario galego, que conta con 8 CUs de calidade, máis da metade de todos os portos nacionais. Galicia, o sistema portuario galego, ten máis da mitade das CUs de calidade de toda España. Eso convén deixalo ben claro. Estamos falando en este momento de 8 sobre 14 e eu creo que en pouquísimo tempo se poden engadir 2 instalacións máis. Se estamos falando que en España hai potencias náuticas como Baleares, como Canarias, como Levante, como a Comunidade Autónoma de Valenciana, como a propia Andalucía, sexamos conscientes os galegos, as persoas que apostaron por xestionar este tipo de instalaciones, o apoio institucional de concellos como Boiro, desa magnífica realidade. E aparte de todo eso, por suposto, tamén felicitar os halagos que recibe o ente público, os recibimos con moitísimo, desde logo, agradecimento, pero eu quero decir que nós o que temos é que canalizar iniciativas como a que se puxeron en marcha en Boiro, se poñen en marcha en outros lugares, e que desde logo é eles o seu traballo, a súa perseverancia, o apoio de institucións como a ASNAUA a que fan posibles que sexamos unha potencia náutica desde o punto de vista internacional. E se a eso lle engadimos, e xa remato, a posición xeoestratéxica de Galicia desde o punto de vista da presencia de embarcacións, das cantidades de miles de embarcacións que circundan as costas galegas, que poden estar cifradas en 17.000, pois veremos que todavía hai un marxen importante para seguir captando tráficos, seguir promovendo a nosa oferta náutica e, en definitiva, seguir proxectando a Galicia con exemplos magníficos como de Marina Cabo de Cruz como un destino náutico de primeirísimo nivel desde perspectivas de excelencia e calidade. Tempo agora para o noso apartado das breves. A Consellería do Mar retirou o Permex a 2 mariscadoras de Cabo de Cruz por incumprir as vixilancias establecidas no plan de explotación, malia que o documento establece a posibilidade de retirar o permiso aos profesionais que incumpran o 95% das gardas. Os mariscadores decidiron en asemblea que non computasen as vixilancias a hora de manter os Permex. Os 2 produtores afectados están a estudar as medidas xudiciais para conseguir a renovación do permiso, xa que é o seu medio de vida. Axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Medio Rural e do Mar, en colaboración coa Policía Autonómica, realizaron esta semana un operativo na Praia da Torre, en Rianxo, que se saldou coa identificación dunhas 22 persoas, a maioría das cales estaba exercendo a actividade furtiva. Na actuación, os axentes comisaron 30 kilos de ameixa babosa, 20 kilos de longueirón vello, e incautáronse tamén de 2 achos. Operarios de Portos de Galicia iniciaron estes días os traballos de reparación das luces do Porto de Ribeira, que levaban un tempo inoperativas, concretamente en zonas próximas á Lonxa e o Peirao Comercial. O ente público dá resposta así a unha das demandas que o alcalde ribeirense, Manuel Ruiz, lle transmitira ao presidente deste organismo, José Juan Durán, durante a reunión que ambos mantiveron a finais de xaneiro. Por outra banda, fontes do Concello ribeirense informaron tamén de que Portos comprometeuse a dar nos vindeiros días unha resposta alternativa formulada polos profesionais do sector de transporte,
en relación á posibilidade de poder contar cun espazo controlado na zona portuaria para aparcar os seus camións, xa que nos últimos meses están a ser froito de continuos roubos de combustible nos seus depósitos. A espera da convocatoria dun novo concurso para a xestión das instalacións do Náutico Caramiñal, Portos de Galicia informou de que xa son un centenar de embarcacións as que regularizaron a súa praza de atraque nas instalacións, dende que o ente autonómico se fixo cargo da xestión do club, a finais de decembro. Na maioría dos casos son xa barcos que atracaban no Porto Deportivo Pobrense e que se inscribiron na nova listaxe que vende abrir portos. A intención da entidade que preside José Juan Durán pasa por recuperar o número de socios anterior á xestión de Ronáutica, empresa que resultou gañadora do concurso para a explotación das instalacións, pero que renunciou a ela hai uns meses. Así rematamos o noso espazo de hoxe dedicado ao mundo do mar. Despedímonos ata a vindeira semana, lembrándolle que, mentres tanto, poden facernos chegar calquera dúbida ou suxestión o noso enderezo electrónico informar@canalriasbaixas.com. Xa saben, o vindeiro xoves á mesma hora teñen unha cita, non nos falten. Ese moble co que levabas tempo soñando. Esa mesa que sempre pensaches que che gustaría ter. Aquela lámpada na que te fixabas cada vez que nos visitabas. Vilanova Peña. Seleccionou na súa tenda de Ribadumia mobles e complementos das primeiras marcas con descontos do 30, o 40 e o 50%. Aproveita esta oportunidade, limitada ás unidades en produtos de exposición. Vilanova Peña, en Ribadumia dende 1969, creando fogar. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés, chámanos o 986 744 428.